a todos, a todas e a todes hoxe na Moci Radio, un día novo, un programa novo no que temos en riba da mesa a Pablo Grela, a Martín Otero e a Jorge Areal. Jorge Areal e Martín Otero, o grupo Roxon. Bueno, antes de nada, dicirvos a todos e a todas que, como xa sabedes, as casas da mocidade están abertas para que podades achegarvos e podedes facer as actividades @Centros Mocidade Oleiros ou centrosmocidadeoleiros.wordpress.com. Os nosos horarios de apertura son de luns a xoves de 5 a 8 e os venres e sábados abrimos hasta as 10 da noite. Ademais, a Casa da Mocidade das Pedras os sábados abre hasta as 11 da noite. E temos dúas novidades que xa moitos de vos xa coñecedes, non? Temos mesa de ping-pong e Diana nas Pedras e ademais temos Diana e unha Nintendo Switch na Casa de Porta Aberta. Así que iso aí vos queda e hoxe damos a benvida a Moci Radio a todos e a todas vos que nos estades vendo e vou chamar, porque hoxe nos falta unha das persoas que están en todas as Mocirradios. Se nota, se nota. Hoxe Adrián Baliño está na casa por un positivo, o xa coñecido coronavirus. Sabedes o que é, non? Me suena, me quere sonar. Sí, quere vos sonar, non o coronavirus. Bueno, pois Adrián está na casiña, así que o que imos facer vai a ser vouno chamar. Vouno chamar. A ver se te colle, porque... A ver que... Bueno, esto... Igual está con Netflix. Esto é, ademais, un traballazo tremendo, increíble. Vamos a ver. Que estará, con Netflix ou con YouTube? A ver. Onde está aquí? Estás escoitando algo? Sí. Hola, Moi boas, Adrián. que pasa, Abel? Que voceciña de estar moi ben, Sí, no, xa fijo que teño unha voz mima. Bueno, Pero como bueno. non podía ser de outra maneira, hoxe estamos tamén contigo na Moci Radio, así que dende aquí mandámoste moitísimos ánimos para que te recuperes Gracias. pronto. Non sei se nos queres dicir algunha cousiña hoxe. Nada, home, que a moci non se podía fallar, non? Que están Rocío e Pablo. Hoxe están na mesa Jorge, Martín e Jorge. Pablo, ahora mismo. Roxon e Pablo, bueno. Eso é. Nada, mandarlle un saúdo tamén a eles, a Nacho, a todos os da moci. E nada, felices festas. Tede cuidado, que mira que me pasou a min. Sí, hai que andar con olliño, así que nestas festas, aínda que posiblemente isto imitamos despois das festas, aos que nos escoitedes despois, da igual, en enero tamén te de cuidado, en febreiro tamén, non andedes facendo falcatruadas por aí, listo. Así que, bueno, Adrián, cuídate, mellórate, botámoste moitísimo de menos, así que agardámoste cos brazos abertos para a grabación de xaneiro. Sí, en xaneiro nos vemos, Abel. Porque ademais en xaneiro non solo gravamos a Moci Radio, creo que xa en xaneiro cando temos o segundo faladoiro, pode ser? Sí, pode ser. De feito, sí, o colectivo LGTBI. A situación. A situación do colectivo LGTBI. Así que, como xa sabedes, dende aquí, dende a Moci Radio, nada máis que creamos, se creou outro programa que é o Faladoiro Mozo. Vos deixamos a todos e a todas e a todes que os estedes escoitando a Moci Radio, que saibades que creo que un venres cada 3 meses, non? Sacamos unha das edicións do Faladoiro Mozo, un tema de debate. Que tal o teu primeiro Faladoiro? Contanos así un pouquiño as túas impresións. Ben, eu creo que saiu moi ben, non? Ti tamén estiveches ali, ou estivo Kiko no primeiro que saiu en directo, pero bueno, aí estivo Pablo tamén, que estivo no piloto. E a nivel persoal, que está sendo para ti todas estas cousiñas que estamos a facer? Home, a nivel persoal, para min, tremendas, non? Ademais, eu que estudo xornalismo e gusta máis radio, eu estou, vamos, encantadísimo. Ademais que estou aprendendo tamén, porque, por exemplo, facendo o programa de educación, no tema de investigación e tal, tamén aprendes cousas. É unha forma de abrir os ollos. Aí está, bueno, ademais Pablo Grela estivo no programa piloto do Faladoiro. Que tal, como viches, Pablo? Eu a él ou él a mí? No, ti... Faladoiro. Está moi guai. E además falan temas que hai que falar.
Para temas que hai que falar. Non, Claro que sí. é necesario falar e darlle visibilidade. Quedoulle aí como unha frase como marcho que teño que marchar, sabes? Entonces quedoulle así un poquinho así. Bueno, Adrián, o dito, mellórate, seguimos aquí ca Moci Radio, témoste no noso corazón, feliz ano, felices festas se non nos vemos, se isto se emite en xaneiro, pois feliz cuesta de enero, que va a venir fuerte. Si, falta vai facer, veña, Abel. Veña, Un saudiño. outro, chao, Adrián. Bueno, pois como vedes, un programa multidisciplinar, Estamos aí a topísimo, ahora temos hasta entradas por teléfono e todo. Bueno, dito isto, imos ca primeira parte do programa, que hoxe vai a ser unha entrevista ao grupo Roxon, que xa coñecedes, pero que nunca os entrevistamos. Sempre os escoitamos, pero todavía non sabemos nin por que fan o que fan, nin como se xuntaron, nin como comezou todo, nin se están xa na lista dos 40. Así que, antes de nada, damos paso voume quedar con esa sección para min a entrevista e hoxe comigo, con Abel Caballero. Bueno, Roxon, benvidos aos dous, Jorge e Martín. Jorge a guitarra solista ou a guitarra principal, digamos, non sei como se di, e despois Martín tamén voz e guitarra, non? Sí. Bueno, primeiro, como comeza isto? Quero dicir, como comeza esta aventura de Roxon? Bueno, Martín e eu coñecémonos de primeiro da ESO. Sí, realmente. Eso é fai moito tempo ou estades en segundo? Estamos, 6 anos. Agora estamos en segundo bacharelato, o sea que fai tempo. Fai 6 anos Fai que 6 vos anos. Resulta que no ano de 2019 entereime de que Martín tocaba guitarra. Coincidiu cando eu tamén empecé a tocar. Empecé a aprender as miñas primeiras leccións. Máis adiante formamos un grupo que chamábase Los Bibliotecarios. No, pero antes de eso... No. A ver. Xa non están de acordo nisto, moi bien, correcto. El chamoume para tocar na festa do entroido do instituto. Ajá. Pero ensayamos Pero como... non chegache dese acuerdo económico. Exacto. Non, ensayamos unha ou dúas veces, pero eu boteime atrás porque non me había confiado, deixeino tirado. El tocou con outro chaval. E despois desto, el seguiu tocando con Darío, que se chamaba. Entón aí é cando quedamos os tres, hai xente gritando por fora. Ostras, sí, é que acábame de vir, perdoade aos ouvintes, non? Aos ouvintes da Moci Radio, que estou escoitando como moitísimos berros de algún sitio, perdoade, Nada, seguide. Eso, que el seguiu tocando con Darío, quedamos os tres un día, xuntándonos cun baixista tamén para formar o grupo que chamouse Os Bibliotecarios. O sea, que tedes... Bueno, isto está moi ben, porque cando se xades super famosos alguén vai a facer como unha especie de biografía, non? Sempre todos os grupos parece como que comezan chamándose de outra maneira, son outra xente, despois é que un xa non quere seguir, cámbianse de nombre, entonces vos xa tedes todo iso para triunfar, entón. Sí, antes de facer ningún concerto, nós xa tiñamos historia. Xa tiñades historia, antes de facer ningún concerto. Vale, bueno, antes de coñecer un poquinho máis desas primeiras actuacións que fixechedes. Bueno, Jorge, cantos anos tes? Tengo 18 anos. 18 anos. E cando comenzaches a tocar a guitarra? Agosto de 2019. Agosto de 2019. Estamos falando de... 2 anos, 4 meses. 2 anos e 4 meses, vale, correcto. Eres de aquí de Oleiros? Sí. Estudias no... IES María Casares. No María Casares, aí está. E Martín, que anos tes? 17. 17 anos. E cando comezas a facer cousiñas no mundo da música? Ou a aprender a tocar a guitarra ou a cantar un poquiño? Eu dende moi pequeno sempre estiven trasteando coa guitarra. Nunca aprendín a guitarra... Púxenme a estudar guitarra demasiado. O meu tío ensinoume os primeiros acordes. E despois eu continuei cantando cancións moi sinxeras na guitarra. Eu non teño un nivel moi alto de guitarra, simplemente acompaño e fago a guitarra rítmica.
O sea, que non sei dicirte... Acordes, non? Que son 4 acordes, Sí, el acorde de la, que lo sabe todo el mundo, non? Sí, ensinoume o meu tío, eu recordo El Lobito Bueno, unha canción de nenos pequenos, eu tería 12 ou 13 anos. Bueno, ou teño menos. que dicir que unha das cousas que a mí me parece máis complicadas é estar tocando, porque eu tamén toquei un pouquiño a guitarra, pero nada, tamén 2 meses desto que dices, oh, Dios mío, quero comprar unha guitarra e tocar a guitarra. O que me durou foron 2 meses, máis ou menos. Pero o que é moi difícil é tocar e cantar á vez. A mí pareceme esa parte como... O sea, tela que ter como moi integrada, porque senón non eres capaz. Está tamén, eu creo, un pouco idealizado. Non é tan difícil, nin hai que ter tampouco aí un don que é o que se pensa. Bueno, o difícil é facelo ben, non? Non, bueno, eu creo que todo o mundo practicando ao final podes sacar algo e pasalo ben. Vale, pois xa coñecemos un poquinho a Jorge e a Martín. Entonces, empezades cos bibliotecarios. Eso chega a bo porto? O sea, chegades a actuar cos bibliotecarios? Non. Os bibliotecarios non salen a ningún lado. Non tiñamos ni batería. No. Ese foi o motivo principal polo que se disolveu. Se disolvió la banda. É que había, ademais, coronavirus, a idea era gravar algo dende casa cada un, primeiro comezou unha cuarentena. Despois mezclalo e tal, era máis difícil do que parecía, Despois non? quedamos para ensayar, pero non chegou a nada porque outro chaval empezaba con segundo de bacharelato. Pero bueno, foi as primeiras quedadas para Eso pensar foron algo. volos 3, non? Pero hai nun momento no que si vos subides ao escenario, vos os dous. Ah, non, pero é importante isto que tocamos con Gabriel o de Kent Band. Ah, tocachedes en algún momento con Gabriel o de Kent Band. O baixista de los bibliotecarios era Gabriel. Ah, o baixista de los bibliotecarios... Pero vamos a ver. A ver, que estou un pouco perdido. Porque os bibliotecarios actuaron, entonces. Non, era a idea. Ah, vale, vale. A idea era que tocarades, non? Entonces non chegachedes a tocar nunca. Estaba Gabriel dentro dese grupo. Ensayando Despois se con foi para Ken Band, que lles estaba indo un pouco mellor cos bibliotecarios, non? Sí, sí. Vale, correcto. Correcto. Ben, pero sí que hai un momento no que vos los dous actuades, non? Sí. Xuntos. En que momento facedes algo xuntos? Empezamos a ensayar eu as nosas primeiras cancións a finais do ano 2020. Para que foi eso? Simplemente como estábamos... Diversión. Sí, quedamos xuntos para tocar. Como eu non cantaba cando ensayábamos cos demais. Eu só tocaba guitarra rítmica. Pero quedando Pipo... Jorge, perdón. Chamolle Pipo. Chamolle Pipo. Sí. Ai, é que ya tiene nombre artístico tamén. Ostras, Pipo. Eso sí que non o sabía, Levo coñecendo vos tempo. Pipo. Pois o pon na mochila que leva sempre. Sí. Sí. Ai, bueno, é que non miro pa súa mochila. Por certo, antes de que nadie diga nada, que saibades que a Pablo Grela trouxe un test de antígenos antes para poder estar hoxe sen mascarilla, vale? É dicir, para que os saibades dende a audiencia. O digo porque estamos todos con mascarilla, él está sen él, entonces, bueno, él dixo, yo hoy no quiero llevar mascarilla, vamos a hacer un test de antígenos, e así fixemos. Logo, se morremos igual, que total. Bueno. Vale, perdón, decías, empezastedes a quedar, vos los dous, como diversión, solo para nada, o sea, para pasalo ben. Para pasalo ben, para que despois digan que o ocio que tedes as persoas xoves é sempre drogas, sexo e rock and roll. Moito rock and roll. Bueno, do demais non vamos falar, que non quero entrar neses temas. Vale, non lle imos dar o gusto a Pablo. Vale. Quedades, que fama teño eu. Quedades para pasalo ben, para disfrutar un pouquiño da música, para aprender un pouquiño de cousas xuntos. En que momento subides un escenario? Porque subides en algún momento. A primeira vez que subimos Martín e eu a un escenario foi o 24 de xulio aquí nas Pedras. Non tivechedes antes ningún outro sitio? Non. Fuches ti, Abel, non te... Sí. Pois, oye, sabes que pensei que había desactuado nalgúna festa de fin de curso, pero ese foi Ken, verdad? Sí, foi Ken, sí. Eu estaba intentando ir por ese hilo, a ver de onde lo saca. Non estaba indo ben. Vale, correcto, vale. Uf, entonces isto é buenísimo, claro, isto é moitísimo mellor. Ti sabes a historia, xa? Claro, xa conozo a historia, vale, pois vou facer como que non a conozo. Vale. Bueno, entonces decides que a primeira vez que actuades en xullo de o ano... O ano pasado. O ano... 2021.
Este ano. Bueno, cando se emita isto será o ano pasado, será o ano seguramente. pasado, efectivamente. Pero no do ano 2021. Sí. Como xurde todo iso? Quero dicir, porque non creo que sexa quen vos chamou Fun eu, a o verdade. alcalde. Levábamos unhas cantas cancións xa ensayadas, por diversión, e un día dime Martín por teléfono: oye, creo que vamos ter un bolo este día, tal. E empezou a comentarme todo esto das casas da mocidade. Vale, o sea, entonces espera, porque estás adentando. Sí, o sea, sí, quero sí. dicir, primeiro chegou o bolo a Martín. Entonces, a ti como te chega o bolo? Fun a porta aberta por... Esto es buenísimo, Dios mío. Fun a porta aberta por a xogar ao ping-pong ou ao billar, xa estaba por A ali. calquera cousa, sí, o que tocou. E ali estaba un rapaz, imos dicir rapaz. Veña, gústame rapaz. Gústame. Que traballa para o Concello na casa de Porta Aberta. É moi guapo, ademais. Sí, moi guapo. Sí, sei no eu. Que Que... estás falando de Pablo? Xusto, era Pablo. Sí, era Pablo. Que estaba ali, estaba ofrecendo nada, pois... sí, porque eu pregunteille por Kent Band. Eso é, sí. Eu pregunteille por Kent Band porque Kent xa tivera un concerto. Entón eu dixen, eu teño un amigo co que estou ensayando e ao mellor imos pensarse. O rapaz dixo, concerto o 24 de xullo nas Pedras. Mais ou menos foi así, sí, recordo. Sí. Con ese rapaz levome moi ben. Sí. O tema é que, para que vos fagades unha idea aos ouvintes, estaba eu traballando en Porta Aberta, saliu así o tema, e xustamente estábamos empezando cos concertos e a programación cultural da Casa das Pedras. E estes, pois, botáronse mogollón pa diante. O sea, quero decir, non houve dúbida ninguna. Yo tengo un amigo con el que estoy haciendo cosas de música. Entonces, saiu así o tema e lle dixe, pois, se queredes, imos pa diante. Este chamou ao seu colega, que foi a Pipo, Pipo Móvil, poña Pipo Móvil, deulle de marcar. Parece que é a mascota do grupo. Preguntoulle e dixeron que sí, pero o que máis increíble, e correxídeme se me equivoco, todavía non erades nin Roxon. Quero dicir, dixechedes que sí, Martín e Jorge, e claro, aí foi no momento no que dixen, claro, pero eu non podo poñer concierto de nadie, sabes? E entonces aí empezachedes a pensar xa o voso nombre artístico. É que non tiñamos nome, ata aí. Non tiñades nome? Non. É que non éramos nada. Non. É que non somos nada. Tío, non éramos nada. No, entonces de repente elixides un nome, non? Bueno, como recibides, claro, quero dicir, nese momento decides que sí, e como é ese tempo entre que decides que sí e actuades, quero dicir, houbo nervios, houbo ilusión, que pasou aí polo medio? Houbo nervios, houbo ilusión. Houbo esa iniciativa de vamos a ensayar e vamos a reventarlo no escenario. Imos a facer, a ver, eu que creo que eu non sei dicir que non, a verdade. A calqueira cousa, xa estou aquí falando na Moci Radio, hoxe pola mañá non sabía que iba a facer pola tarde. Pero entón se eu tiven esa oportunidade, tiven que decir que sí, e xa está, entón que tire, temos concerto e hai que ensayar. Bueno, agora... como reciben isto? Porque na casa, claro, de repente vos chegades e dices, no, vamos a tener un concierto e a vivir. E que pasou? Miña familia estaba moi orgullosa. De Bueno, feito, porque ademais teu pai é músico, entonces claro. miña nai tamén. A tu nai tamén é música? Non se dedica a música, pero sabe tocar o piano desde pequeña, daba clases. Claro, é que así, claro, calquera nace cunha guitarra. Tivemos tamén moita sorte con eso porque moitísimo, todo o material que utilizamos, que tampouco é de moito, pero Jorge ten material para tocar en calquera sitio. Sí, de feito, cando viñechedes aquí trouxechedes unha barbaridade. O equipo de luces que estamos moi agradecidos. Sí. Ademais, bueno, viñechedes para aquí, teño que dicir que viñechedes a ensayar uns cuantos días, a traballar tamén o tema escénico, porque non só facer un concerto non é só cantar e tocar, porque para eso ides gravar un disco e listo. Non, estades que dar un espectáculo, e viñechedes a practicar un lote de cousas e tal, e aí empezou esa andadura, do cal, dende as casas da mocidade, xa vos digo que estamos totalmente encantados, encantades. E nós estamos encantados a verdade, hai que ser sinceros,
as casas da mocidade pois dénonos a oportunidade, ti persoalmente nos axudaches, estiveches aquí abrindo as pedras antes de tempo para ensaiar, deixáchenos que todo o material necesario, incluso que non é daqui, senón teu, grazas a eso pois estamos aquí pasando, que non somos ninguén, pero que estamos aquí disfrutando, que é importante. E xa levades 2 concertos, non? 3 concertos. 3 concertos. Xa levades 3 concertos e ademais sodes colaboradores na Mocirradio que se emite na FM de Radio Oleiros. Así que, quero dicir, en moi pouquiño tempo xa estades facendo un lote de cousas e agora estades deseando sair á rúa a facer cousas na rúa, non? Polo que teño entendido. Sí. Sí ou non? Sí. Vale, así que é posible que vexades a Roxon en breves na rúa cantando, músicos callejeros aí para facer un lote de cousas. Sei que en Oleiros estou seguro que ides volver a actuar, estou segurísimo que ides volver a actuar e que ímonos volver a ver. Estou seguro que na Coruña e na comarca tamén ides volver a facer algunha cousiña. Nada, pois dende aquí, cando falades de que eu vos dou a oportunidade, eu só podo dárvola porque hai un equipo detrás, e temos un equipo somos 4 persoas aquí nas casas da mocidade, e se non tivera o apoio dos meus compañeiros e compañeiras para ás veces liberar tempo para poder dedicarlle este tempo á parte cultural das casas da mocidade, non podería. Así que, aínda que ás veces eu son a cara visible, hai un equipazo detrás traballando todos os días da semana, menos os domingos, que ás veces descansamos. Cando cada descansades. Pero sí que é certo, e teño que dicir que estou super orgulloso de que dende as casas da mocidade sen esperalos hayan este tipo de proxectos. Está Kent, ademais, que hai un bo rollo tremendo con Kent. Os rapaces que vimos aquí as casas, tanto a Mocirradio como o concerto que fixemos ali en Perillo, pois para mí é moi bo, porque aquí atopa xente interesante que fai cousas, que é importante, non? Bueno, ademais teño que dicir que clausuráchedes non só ainda que só é aquí, clausuráchedes 2 eventos xa. Clausuráchedes a Mocidade Voluntaria, que fixachedes o concerto de clausura, a primeira feira, o a primeiro encontro de ONGs da comarca aquí en Oleiros, e ademais tamén o encontro autonómico da ONG Entre Culturas, da Mocidade Solidaria. Así que, estades a topísimo con todo. Non sei se tedes pensado facer moitas máis cousas, aparte de ir á rúa, algún día veremos un disco, unha maqueta, que... Non hai nada pensado, non? Porque agora versionades, por certo. Sí, claro. O sea, pacando unha vosa. Gustaríame facer un tema propio. O varios. Eu estou á espera de atopar un batería e un baixista, verdade? Para tocar... Para que sea máis fácil para min cando teña que ecualizar todo o... Non, eso... Pero hai que traballar. Sí, eso é verdad. Bueno, pois, rapaces, non sei se queres decir algo antes de rematar a entrevista e empezamos xa con Etimoloxía Noticias. Pola nosa banda, moitas grazas porque estedes aquí hoxe. Estamos moi agradecidos de toda a vosa colaboración nas casas da mocidade, porque esta oportunidade non se tendría todos os días. Bueno, só hai que ter un poquinho de arte e bolo a tedes. A suerte que tivemos é que nos cruzamos no camiño, estou segurísimo. Así que, igual que todos os rapaces e rapazas que veñen polas casas da mocidade, que teñen un poquinho de arte, que teñen calquera outra cousa que queran facer, que o digan. Eso é o que iba a decir eu, que animo a todo o mundo que veña aquí a facer cousas, a... todo que teña ganas de facer, calquera cousa, vir aquí a falar a radio, cantar, tocar, ou outras cousas que igual non se fan todavía, eu estou seguro de que aquí ides darlles a oportunidade de facela. Sí, temos o mismo problema que teña Martín, que non sabemos dicir que non. Así que vide para aquí, vide para as casas, que esta é a vosa casa da xuventude para a xuventude. Así que moitas grazas por estar hoxe connosco e pasamos á seguinte sección, Etimoloxía Noticias con Pablo Grela. Bueno, Pablo, Dios mío, Que tal? Cóntame, que hoxe ademais tens que preparar 2 seccións porque claro, o COVID nos está deixando sen xente para facer a Mocirradio. Cóntame, que imos facer hoxe? Porque eu xa non te pregunto e cada día me lías unha diferente, entonces bueno, porque
por se non o sabedes, na primeira de Etimoloxía Noticias houve un háster por vía anal, na segunda de Etimoloxía Noticias houve Bueno, tampouco foi un nin a señor primeira que nin se a segunda, que estaba tendo relacións sexuais cun polo. Si estades mirando así xa escoitaredes. Claro, que non saiu Para aínda. min é super difícil esta sección porque claro, eu teño que intentar que non me despidan, que poida emitirse este programa en Radio Leiros, que non nos metan na cárcel a ningún de nós. Entonces, bueno, que sea lo que Dios quiera, Pablo, veña. Lo siento. Veña, que vamos facer hoxe? Veña, hoxe non vamos falar de sexo, que xa está moi quemado ese tema. Polo menos ata o ano que ven. En algúns casos literalmente quemado. Tucutunts. Ahí está, que suerte que cantan, porque se chegan a facer chistes, mi madre, tienen una... Veña, Hoxe vamos falar de Ourense. de Ourense. Oh, e de Ourense. rascaceos. Non. Ai, porque iba a facer un rascaceos o alcalde de Ourense. Ai, sí. Sí, non sei en que quedou. Se ve que quedou nunha chabola ou algo. Cheja o ave, se volven locos, Pero bueno. De Ourense, Nah. que pasou en Ourense? Contanos. Vos conto o titular xa? Vale, recordade que a súa sección como funciona. Traio unha noticia graciosa normalmente, para algún sí, para outros, bueno, para Abel non es tan graciosa porque pode perder o traballo. Sí. Normalmente, pois, de algunha palabra ou de algunha frase ou o que se me ocurre, saco a parte de etimoloxía e explico de onde ven Eso é, xusto. esa palabra ou o refrán ou o que saque. Correcto. Ben, pois... Que noticia nos traes hoxe? Hoxe vos traio. Escoitado titular. A policía de Ourense impide circular a un conductor borracho que non conseguía poñer o coche en marcha. O conductor, que superou 4 veces a tasa máxima de alcohol permitida, non conseguía sair dunha plaza de aparcamento na calle. O sea, pillaron... Estaba tan borracho que non daba saído co coche da Estaba da xogando plaza los coches de aparcamento. choque. Sí, Pom, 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 pom. ao toque. As defensas están pa eso, Sí. que se dice moito. Que vos parece? Pois que hai que ver menos, claro, lóxicamente. É mellor que quedades cos amigos para facer música. Onde vai a parar? Por certo, ai, é que isto emítese despois, pero o día 30 e o día 4 temos festa aquí hasta a 1 da noite, sen alcohol. O que pasa que... Pregunta que tal, que a xente comente que tal a festa. Claro, sí, xa, claro, que listo, sí, mira. Que tal che pareceu a festa? ¿Qué tal Martín? la festa? Muy bien, ¿Cómo ¿no? foi a La festa, verdade é que Martín? moi ben, sí. Sí, ahí está. Pasáchelo ben? La temporalidade Sí, sí, de sí. la Mocirradio. Bueno, pero se que saíron ben, que saibades que vamos a tentar facer unha festa ao mes, entonces é posible que este mes tamén haxa outra. Que o saibades. Vale. Bueno, pois o alcohol, que xa ti estiveches no Alcohol. faladoiro mozo Sí, falando falamos do de alcohol. alcoholismo, Sí. justamente, e agora hai un señor que non é capaz de salir do aparcadoiro. E o pillaron, claro. O pillaron. Cal sería a cara dos axentes? É multón, claro. Ui, Que? nada. Que pasou? Perdón, Que pasou? Nada, que se me foi. Ah. Nada, pois vendo noticias de Ourense, se me ocorreu abrir o Twitter. Twitter, ese pozo sen fondo de O Twitter. maldad. O Twitter. Ese pozo Eu negro. non teño Twitter. Non tes Twitter, Bueno, faz ben. teño, pero non uso. Faz ben. É un Que pozo pasou? negro. Que Un pasou? pozo negro. Atopei outra noticia de Ourense, relacionada co ave, que sabemos... Este é moi listo, porque este dixo, desta noticia non son capaz de sacar ninguna palabra No, etimolóxicamente. non te equivoques. Entonces non te ahora voy a equivoques. hacer el curso puente, ¿sabes? Non te equivoques que vou a palabra que vou analizar é Ourense, directamente. Ai, como me Entón, pillou. vas de listo. Como me pillou, me cae en la mar. Ben, pois saquei de Twitter pois a noticia de que saiu na Radio e Televisión Española. Publicaron unha frase que comentou a ministra de Transporte na inauguración do AVE. Ahora, foi agora. Ahora, esta bueno, semana foi. Sí, ou o mes pasado, depende de cando invitamos isto. Sí, bueno. Na inauguración do AVE. Sí, Quedadevos sí. con eso. Correcto. Esta señora, Raquel Sánchez, dixo: la Galicia aislada y brumosa que describía Valle Inclán es hoy historia. Ajá. E que quieres que diga yo ante isto? Vale. E despois... É verdade, eu escoitei esta. Sí, Que pasou? Que, o sea, no mesmo- que vos suxeriu a vos? Non, é que eu directamente escoitei a crítica. Claro. Xa a crítica. Claro. Que vos parece este tipo de alegacións contra... Bueno, contra, baixo o meu parecer, contra Galicia? Ou este tipo de prexuízo. Non, que eu Cuidado, falla pregunta Pablo e Martín dice, Jorge, Jorge? por favor. Hay que actualizarse. ¿Qué? Hay que actualizarse.
el antivirus. Xa está. Ala, cerramos La a Radio, la pelota pa ti. Veña, marchamos. Veña, Martín. Non sei, a verdade é que non teño moito que dicir, a verdade é que é un pouco ofensivo, un pouquiño de prexuizo cara aquí, cara a Galicia e que non sei que comentar, a verdade. Eu creo que queda un pouco claro xa coa propia noticia. Sí. É que eu non sei por onde van os tiros todavía. É que vou buscar unha resposta a máis graciosa que encontrei nese hilo. Hai unha resposta no hilo. Ui, como me gusta iso, Dios mío, dame veneno que Como quero traballa, morir. como traballa, Pablo? Veña, como hilas, Veña. Canto perdo tempo na casa buscando Sí, isto. dalle aí. Ben, pois a resposta máis graciosa que atopei foi un rapaz que comentou: hombre mesetario ser bueno. Gracias por traer gran carro rápido de hacer. Como? Contestando a ese prexuizo de que estamos anticuados. Entón é boísima a resposta. Moi Sí, boa la verdad que resposta, sí. perfecto. Moi boa resposta, sí, señor, claro que sí. Hombre mesetario ser bueno. Un bozasca, claro. Es que non somos das provincias, Claro. Cando vamos a Madrid somos das provincias. Claro. Bueno, Do exterior. Dito isto, imos falar de Ourense. De Ourense. De que ven Ourense? Ben, bueno, non sei se o sabedes, Ourense, cando estiveron os romanos na Península Ibérica, bueno, entre Ourense e León estaban o que se chamaban as médulas, que a día de hoxe están en León, Sí. no Berzo. Pero que antiguamente pertenecían a Galaequia, que na parte que estaba incluída na parte de Asturias, Ourense, o norte de Portugal. Conozo, sí. Ben, que se facían as médulas? Abel, veña, que ti que eres maior. Que eran as médulas? Que son? Eran cuevas, non? Sí, cueva, sí. Altamira. Aí pintabas tú, non? En tus tiempos No, mozos. as médulas non son... Que son as médulas? O Que sea, son as a ver, eu médulas? fun as médulas, vale? Médula. Ahora, si me preguntas o que son, era minas. Minas. Moi ben. De Eran que? minas de oro. Por Moi eso ben. Ourense. Por eso Ourense. Dios. Por qué? Como se di ouro en latín? Aurum. Moi ben. Ti estudiaches No. química, polo menos, non? Sí, A tabla sí, periódica. Hai sí, unha sí, cervexa que é así, Aurum. a barata de... asqueroso, Non me acordo, Droski, me parece que é. Ou do Hadis. Que máis dá? Non me acordo, Aurum. Pois é Aurum. E dai veu Auriensen e de Auriensen Ourense. En galego, Ourense en castellano. Auriensen, o sea, que tierra del oro. Sí. Literalmente vendo oro, porque era a zona onde se extraía o oro. Ah, fíjate. Son topónimos moi curiosos que xorden de... Sí, ten que ver cas médulas, que fíjate que xa non están en Ourense. O sea, non había máis ouro en Ourense, en cual nos ríos ou algo. Home, debería haber. Non sei, non sou un mineiro. Un enano de la Tierra Media. o mineiro. Vale, correcto. Mi bueno. tesoro. Bueno, hoxe estamos castrapeando máis do normal, A mí Sí. está se me indo o castelán moito en algún momento, pero bueno, disculpas a todos e a todas por iso. Pois quedámonos con Ourense imos xa rematando este programa que creo que é un programa que está quedando bastante redondiño. Por certo, rematamos xa con a actuación de Roxon, que hoxe non lles preguntei que o que iban tocar. Así que, que ides tocar hoxe? Sultans of Swing, de los Dire Straits. Sultans of Swing. Os sultáns do swing. Ah, vale. Os Sultáns do Swing. Non sei que Sultans significa, a of verdad. Swing. Of Swing. Dos Dire Straits. Eu creo que hai que preguntarlle aquí a historia do nome porque sultanes del swing. Hai que preguntarlle a Kiko que faga unha Non sei, investigación. Nacho, ti sabes por que chamas así? Sí. Nacho dice que sí. Pero non cho quero dicir. Pero Nacho non nos lo conta. Voto de Hai que, silencio. para o próximo programa un micro para Nacho, eu creo, Sí, Se os ten aí apalancados, o que pasa é que non quere falar. Para de vez, sí, para sí, vez sí. en cando, verdad? Sí, Ainda sí, que sí, sexa sí. así... Comentarios para de meter Nacho, sí. alguna... Sí. Nacho que debe ser o home É que son misterioso. así. Comentario de Nacho. Algún día ten que sair en cámara, por sempre está Correcto, detrás. bueno, pois imos deixando a Moci Radio hoxe. Moitas grazas Martín, moitas grazas Jorge, moitas grazas Pablo, grazas Adrián por entrar desde a casa, Adrián Baliño. Dámoslle outra vez moitísimo ánimo. Recordarvos a todos e a todas a nosa páxina web centrosmocidadoleiros.wordpress.com o noso Instagram @centrosmocidadoleiros, que dende fai nada podemos poñer as inscripcións xa nos enlaces das historias. O sea que agora podemos sacar as historias das inscripcións das cousas e xa podedes entrar directamente sen ter que ir a teclear a nosa páxina web e todo. Así que quedamos así. Moci Radio, seguimos coa Moci Radio e nos quedamos xa coa actuación de Roxon con Sultans on swing. of Swings do Dire Straits. Moitísimas grazas a todos, a todas e a todes. Ata sempre!
You get a shiver in the dark, it's raining in the park at midtime. Sort of the river is stopping, you hold everything. The band is blown, takes it out of 4 time. You feel alright when you hear the music ring. You step inside, but you don't see too many faces. Coming out of the rain, they just go down. And competition in other places, but by their horns they blowing in that sound. Oh, and dance up. Way on down south London town. Check out Guitar George, he knows all the chords. Man, it's just still a rhythm, he doesn't want to make it cry or sing. Left-handed or guitar so he can afford. And then he make it fast with one more thing. With the Sultans, oh with the Sultans they play crow. He steps right up to the microphone and say, alas, just the time devil rings. Now night, it's time to go home. And then he make it fast with one more thing. We are the Sultans. We are the Sultans of Swing. Gracias.